Recollendo as demandas plantexadas nas reunións veciñais desenvolvidas nas parroquias, o BNG levará a pleno a necesidade de habilitar zonas de estacionamento para residentes en Palmeira, Corrubedo e Castiñeiras. A medida proposta limitaríase aos meses de xullo e agosto, garantindo unha mellor mobilidade dos veciños e propietarios de establecementos comerciais. O que estamos pedindo é que se instalen esas zonas en épocas estivais, non ao longo de todo o ano, senón que haxe unha prioridade nesas épocas. Somos conscientes de que vivimos nun lugar privilexiado, fachendeamos diso de feito, non? Pero tamén somos conscientes de que cada verán é máis a poboación que asiste ou quere visitar as nosas maravillas, pero temos que ser consecuentes con elo e planificar, non? Planificar e respetar os habitantes que están aquí todo o ano e traballan, sea inverno ou sexa verán. O contraste entre inverno e verán é abrumador, é unha cousa que se nota moito, xa houve problemas nesta Semana Santa, concretamente aquí en Palmeira, así non lo fixeron saber os veciños, as veciñas desta parroquia, e é por iso tamén que pensamos que hai que actuar xa. A iniciativa non é nova, posto que xa o pasado ano, baixo a alcaldía do BNG, emitiuse un informe policial favorable. Os nacionalistas propoñen que se retomen os labores para identificar as zonas tensionadas, con posterior análise da Mesa de Mobilidade e adaptación da Ordenanza Municipal de Circulación para a implantación desta medida. Os veciños e veciñas destas tres parroquias demandábannos medidas para facilitar o estacionamento das persoas que teñen unha vivenda no noso municipio, que están empadroadas ou que traballan aquí e, por tanto, creemos que é unha proposta en positivo que despois se ten que levar a unha mesa de mobilidade. Xa ten un informe elaborado a Policía Local, por tanto, creemos que se pode implementar xa este verán, que despois se pode dialogar na mesa de mobilidade para seguir escoitando os veciños e veciñas para ver que funciona e se hai que facer algúns axustes puntuais, pero consideramos que é unha medida que vai favorecer os negocios locais, porque tamén propoñemos establecer aparcadoiros disuasorios, pero evidentemente a medida é fundamental para aquelas persoas que viven todo o ano nas parroquias ou que teñen unha vivenda e que, por tanto, necesitan un estacionamento porque a súa vivenda ou pola fisionomía das parroquias non hai esa posibilidade, non? A iniciativa contempla tamén a creación de aparcamentos disuasorios máis afastados do centro das parroquias.